Eu son María Saco, son do Concello do Saviñao e son a encargada de levar a cabo un proxecto persoal que se chama Xesta Natura. O meu proxecto está dirixido sobre todo a realizar tarefas de desbroce, de poda, de mantementos de xardíns. Decidín apostar por emprender e montarme un pouco a aventura a ver que pasaba. Traballo nunha zoa rural máis que nada porque é onde me criei toda a vida. O Saviñao é un concello pequeniño, pouco máis de 3000 habitantes, e vivo nunha aldea totalmente apartada de todo, entón o contacto co rural e co campo é algo que básico na miña vida. Tiña claro que estar encerrada nunha oficina non iba a ser o meu, e o xeito de contribuir á comunidade é algo tan básico como manter o monte limpio. Gracias á axuda da EMEGA contactei con outras mulleres emprendedoras e mantemos un grupo de WhatsApp bastante activo e con quedadas bastante frecuentes. Sobre todo máis no ámbito rural hai moita discriminación cara á muller. Ai, unha mulleriña e ela sola, e será capaz de facer isto? Personalmente gustaríame, se contratar a outra muller. Eu estou segura de que no futuro non a moi largo plazo terei a máis mulleres ao meu lado facendo este traballo. Unha muller que me inspira moito, e sobre todo estando na provincia de Lugo, é Laura Vallejo, porque tamén está traballando nun sector masculinizado que recibe moitas críticas a diario por redes, e ela loitando e sendo valente está conseguindo algo que para mí polo menos vai me marcar para toda a vida. Cal sería o meu lema de vida? Ser valente, basicamente.